Sirona sí, a desaparición de Diana Kerr, dúas persoas foron detidas esta mañá en Taragoña, acusadas do intento de roubo e do intento de secuestro dunha moza de boiro, pero caso investigase en relación tamén coa desaparición de Diana Kerr. Os investigados son unha parella que vive no lugar de Outeiro, en Taragoña. O detido é José Enrique Abuinges, alias Chicle, de 41 anos. Conta con antecedentes por tráfico de drogas e por unha agresión sexual. Precisamente o intento de secuestro dunha moza de Boiro Día de Nadal foi o que levou a Garda Civil a detención deste individuo, que xa era un dos principais suspeitosos no caso da desaparición da moza madrileña o 22 de agosto de 2016 na Pobra do Caramiñal. A alarma saltou o 26 de decembro cando unha moza de Boiro presentaba unha denuncia no cuartel da Garda Civil. Segundo explicou a rapaza, un home tentara roubar o móvil e tamén intentara metela no maleteiro dun coche ameazándoa cun coitelo. As indicacións da moza puseron as pistas sobre este individuo que xa fora investigado en relación coa desaparición de Diana Kerr. Unha veintena de asentes da Unidade Central Operativa UCO desprazaronse ata a barbanza tras ter coñecemento do suceso. Esta mañá detiñan a Enrique Buin e tamén a súa parella. Durante toda a mañá, dúcias de asentes permaneceron ás as portas da vivenda que esta parella comparte en Taragoña, mentre os detidos agardaban nun vehículo coas fiestras tapadas cun atea. Finalmente, arredor das 12, foron levados a to cuartel da Garda Civil de Padrón. A casa estivo custodiada por asentes da Garda Civil durante todo o día. O amplo desplegue da Garda Civil e tamén dos medios de comunicación causou gran expectación entre os veciños e veciñas de Taragoña. Alguns veciños parecían sorprendidos coa noticia, pero a outros non xes causou moita sorpresa. Se así a liga e está casada cun vecino mío. No joder de vista porque veño co tomar, ou sea, veño buscar as netas aquí á parada, pero o que é así confianza con eles non teño nin o... O sea, non teño relación con eles, así como... Están sorprendidos, non? De que este... ver, eu, verdadeiramente un pouquinho, sí. Claro, non sei. No, eu non esperaba nada. Non esperaba nada. De... Eu quedei sorprendido a ver eso, nada máis. Conhecen a xente que vive nesa casa? Ah, con eso de vivir aí, claro. Nada máis, que ese onde van os deles que non non se metía con nadie, estaba pero en relación á cos veciños ou iban. A... Ah, senador, falaba comigo así, pero non como a calquera persona. Non é. Estás son trabeiras. Si, sí, si. Sí. Bastante. Porque non esperaba, bueno, non esperaba pasar isto. Que se relacionaba con o vivo e lado, pero se relacionaba con poucas eh os vecinos non se relacionaba con... Había veces que dixía buenos días, outras veces nada. ¿no? Trabajaba en la puebla, a más la mujer. E no... Non sé. E les viñeron das aves, compraron esta casa. E depois... Eh, con droga. E botaron seis meses preso que para ainda non lle salirá a sentencia. Que -se. sorprende xa vostedes agora isto que se acaba de subir aquí? Moito no, ¿no? non lle sorprende, non? Non podo dicir a que eu xa de relacións con eu el... ninguén nin que nin ca non... O caso da desaparición de Diana Kerr o 22 de agosto de 2016 conmocionou non só a todo Barbanza, senón a todo o país. A búsqueda da moza que desaparecía cando regresaba da festa do Carmen dos Pincheiros iniciábase ese mesmo día, ate que no mes de abril a Suiza de Ribeira ordeara o sobresemento provisional do caso, mas a investigación nunca cesou. A moza madrileña pasaba as vacacións do verán coa familia na pobra, unha familia que dende entón pediu que non cesase a búsqueda, mesmo facendo chamamentos á colaboración cidadá e aos políticos. O 9 de setembro a búsqueda ampliábase a Taragoña, onde reside agora detido, por ser nesa zona onde o móvil deu sinal por última vez. Baixo a ponte de Taragoña apareceu por casualidade o móvil da rapaza o 27 de outubro do pasado ano. Neste tempo recolleronse alrededor de 200 testemunhos. Revisaronse preto de medio cento de cámaras de seguridade e comprobaronse 5.000 matrículas de vehículos. Un destes vehículos poderia ser o do agora detido, un Alfa Romeo de cor negra. Haberá que agardar que conclua a investigación para coñecer con certeza a implicación dos detidos con este caso. Os dous detidos foron trasladados esta tarde ata a Comandancia da Garda Civil da Coruña. A súa vivenda continúa custodiada pola Garda Civil dos postos de Boiro e Rianxo, previsiblemente á espera de facer un rexistro.